abrirá el capitán Elefante, que é o gañador do Queixo Maquetón, unha banda de rock bilbaína. Logo a segunda actuación, que formará parte da primeira xornada, será Tequila, que veñen cun concerto, pois a parte que vai a ser moi especial, dado que se despiden dos escenarios. No ámbito máis juvenil, contaremos con Novedades Carmiña, que xa pondrán aí un punto máis beilongo. Logo na primeira xornada, pois poñerá o Peche, la Dilla Rusa, o dúo catalán, e que, bueno, que todos conocemos cun fenómeno bailongo e que sin duda moi moi divertido. No apartado folk, que será como ben todos sabemos e é habitual, pois contaremos con Luar na Lubre. Que decir de Luar na Lubre, banda consolidada dentro da música tradicional galega, e despois pois pechará xa a xornada do festival Bayuca, que é un artista tamén galego que está a ter moita repercusión, dado que aparte fai algo distinto, non? Que mezcla a música folk galega con bases electrónicas, e dende logo pois creo que é unha proposta moi moi atractiva. A elección de Benedita non só foi, bueno, por todos os premios e pola súa labor na película O que arde, sino tamén un pouco polo que representa Benedita, non? Porque hai moitos personaxes que deberían sair á luz, como no caso de Benedita, que darían grandes leccións, que nos darían grandes leccións a todos. E a min ese aspecto de Benedita é o que máis me interesa fora do seu aspecto como actriz, non?